Calquera peregrino coñece claramente o nome de Triacastela, final de percorrido do primeiro tramo do Camiño Francés de Santiago en Galicia. Triacastela atópase nun entorno natural extraordinario con bosques de carballos e castiñeiros centenarios e outras especies autóctonas que chaman a atención aos máis de 300.000 visitantes que pasan cada ano por aquí. Ademais das sendas do Camiño de Santiago e unha contorna privilexiada, Triacastela ofrece un rico patrimonio cultural como a Igrexa de Santiago, románica e restaurada no século XVIII. Consérvase a planta case na súa totalidade, construída con materiais da terra, como a lousa. Na súa orixe, a igrexa dedicouse a San Pedro e San Pablo, coincidindo coas advocacións do antigo monasterio de Hermo, pasando máis tarde a chamarse de Santiago. Na torre de 4 corpos encontramos o emblema da vila, un gravado con 3 castelos. No interior, o apóstolo Santiago montado a cabalo preside o retablo maior, testemuña dos milleiros de peregrinos que pasan cada ano Camiño de Santiago de Compostela.